Festeiros e festeiras, son o xerif do Condado do Salnés e aquí arranca un novo de Festa en Festa, esta vez no Entroido de Vilanova de Arousa. Ia celebrarse o 1 de marzo, ao final estamos no 8 de marzo, o tempo parece que danos unha tregua e por fin imos enterrar o momo. Vai haber por aquí percorrendo estas rúas máis de 2000 participantes e eu vou estar dándolles boa conta dos disfraces que les leven. Agora sí, arrancamos un novo de Festa en Festa, nova temporada, o Entroido de Vilanova de Arousa. Viva Vilanova, viva o momo. Soy la nave más feliz del mundo. Muy ben, moi ben, moi ben. Nada de, mira, ni Laza, ni Xinzo, ni hostias. Vilanova, o sea, en serio. Son los sureños de Galicia. Tienen el puto flow. Dejaros de hostias con Ourense, ni Ferrol, ni su puta madre. Vilanova de Arousa, de verdad, Y no es felación, es verdad. Por ahí, por medio del nariz, donde iba nuestro submarín, Viña del Marín, viva Padurén, de quen era. A xente, moi boas. Boas tardes, boas tardes. Temos aquí o decomiso. Xamiro. Esta é a señora Sueza que está tomando parte, está tomando parte. Está tomando parte. Ela toma parte sempre. Toma parte sempre. A ver, eu estou levantando ata de toda esta quinquillada que traio aquí no montongo. Pero eu vexo un pouco manchada con... Bueno, porque a vida é dura. A ver, non é só tomar nada. A vida é dura e de algo hai que vivir, ou non? Home, claro, home, claro. Este ano, fariña para todos, pensando en todos los públicos. Sin lactosa. Pero sin lactosa, sen gluten, tamén os celíacos. Certificada pola Guardia Civil. La Guardia Civil antes deu boa conta dela. Sí, A suiza que anda por aí. Certificada. Pero cantos kilos traedes? Vaya, por os 3.500 por aí. 3.500. Mira. De primeira calidad, de facer o pan de millo. E isto dende onde se trae? Esto ven de Cangas todo. De Cangas de todo? Cangas, É do mellorciño do Morrazo. Do mellorciño que temos aquí na terra ou non? Do mellorciño, pero ven para Vilanova. É donde máis demanda hai tamén. Onde máis demanda hai en Vilanova. É aquí, como dimos de Lugo. É aquí. É todo ir buscar a fallado e mirar donde... Pasou o control sanitario, O control sanitario pasou. Está certificado por todos os controles sanitarios. Vas a fallado a buscar un traxe e ves un paquete deste. Pois tráelo, non vas deixar na casa. É que non se perde, que non se perde. Deixar na casa é tontería, é un gasto tamén innecesario. Bastante innecesario, mellor traelo para aquí, para dentro de Vilanova. Exacto. É que mellor que ahora xa os barcos é cousa dos vellos, o futuro está no submarino. No submarino. Aí onde está todo o negocio de agora. O negocio é no submarino e no tractor. Como veis, temos un pouco de todo sen lactosa, porque hai moita xente que é intolerante á lactosa, verdad? Pensando en todos os públicos, falaba antes con él. Efectivamente, ahora que está de moda todo isto que é o que é gluten free, lactosa free. Tamén para veganos temos cocaína de non orixen animal, porque xa sabedes todo que a cocaína vende un puto bivalvo, verdad? Ben, pois temos cocaína para todos. Estamos moi contentos de estar aquí. Hai unha persona, un cliente potencial, como vedes. Cliente potencial que temos por aí que xa están pedindo. Marchou, non quería, parece que non quería. Escapa e non quería, el non quería. O Entroido, onde foi? Onde foi? Pero tendo esta mercancía un sigue, de festa. Son esa puta hostia, sentido de humor, bo tempo, porque tedes mellor tempo. Por fin unha tregua. Por fin unha tregua, que moitísimas gracias, eu que sei.
tenéis toda a estación desincronizada? Pois funciona bastante mal, por eso estamos moi desincronizados. Sí. Tedes aquí a perna que dá gusto. Sí, sí, porque temos moita elasticidade. Pero canto tempo levades ensaiando para facer todo? Moito, desde o verano. Entrenando, canto tempo levades adestrando? Adestrando 3 meses. 3 meses só? Sí, nada máis. Se cae todo? Todo, solo. O importante aquí é pasalo ben. Que tal está a auga? Está fría. Bueno, pero fíxate ti que é de Steve Jobs, Sí, márcame aquí. No, íbamos a meter un Xiaomi ou unha porrela desas. É verdade, hai que facer algo con... Home, lojo, que si en teña o Galicia seu- facemos as cousas ben ou nos falemos. Ou non se fan, iso é verdade. Pois Pero onde nada. sai esta idea? Nada, nós temos un medio de comunicación que se chama Turregal e, bueno, temos un personaxe que anda por diferentes eventos e, bueno, a súa ferramenta é un reporteiro, pero con un sacho Pero cun selfie. sacho. Con sacho selfie, sí. E hai que darlle moito coco para que saia esa idea? Ou foi un día que dixemos, bueno, No, porque non un idea- Sacho Galicia, todo ten O que ver? sacho eu collino das redes, simplemente que eu lle puxen un pouco de mardei e o popularicei. Ves preparado, A todo. Lo tienes dulce o lo tienes amargo. O tienes el de campeonato, el criollo, el que no falla, el bueno, el de la tierra. De que vimos disfrazados? Medieval, Medieval? Sí. E iso por que este ano medieval? porque se me dou por ali. E cuadrou e Cada veño. día Dixemos, distinto, vamos. que hai por aí arriba na casiña, coñemos 4 cousas e... Fomos ao trastero e enchemos. Canto tempo fai que ven aquí o Entroido? Eu todos os anos, hai Todos os anos. 25 anos xa. Sempre está perfecto, para mí sempre está perfecto. Sí. Este é un traballo moi bonito. Moito de darlle a cabeza, moito de darlle o coco. Cabeza. Xa é o terceiro ano que vivo. Terceiro ano. Sí. E que tal? Como se vive aquí o Entroido? Ben, eso gustame ver as comparsas. A veces faz un pouco larga, sobre todo cando ves come niños, pero bueno, en realidade ben, está bonito, a eles gusta e nos pasámoslo ben. Como pasas aquí? Pásalo ben ou mal? Bien, sí. Gústate. A ti gustache disfrazarte ou non? Eu veño Villa García. Villa García. Canto tempo fai que ven aquí o Entroido Vilanova? Moitos anos, vai. Sí. Alguna vez disfrazouse? No, palaño. Pavano. Tens pensado cambiar a ver a rúa por... Palaño hacemos planes ya. Sí. E cales son eses plans? De que ides vir disfrazado? Porque vos Amigo, gustaría... esa é unha sorpresa. Esa Unha vamos ir destes, pero en miniatura. A ver se va de ser vos os momos do ano que ven. Ai, non se sabe, a mellor. Bueno, si te vexo e veño disfrazado, falo contigo. E me hago recordar. Vale, ven aquí. Isto queda grabado, eh? É igual. Menudo traballo leva a facer todo isto. Cinco meses, no desde veas isto. septiembre. Requiere moita preparación física para poder vir aquí ao Entroido, portar todo este traxe. Sí, sí, Sí. De quen é a idea de vir así? da diseñadora da comparsa. Sí. Teñe que dar moito coco. Por supuesto. Hombre, dun ano para outro xa faemos. Porque esa, dun ano para outro ides cambiando e sempre acertades. Sí. Como me ves disfrazado de terrorista? A ver se me confunden. Pero, e queres que te confundan cun terrorista? Pero eu por ahora ainda non me a Guardia Civil. Pero digo, eu que non quereras que te colla ou queres que te colla a Guardia Civil? No, quero escapar deles. Ah, queres escapar deles. Tiñas o disfraz na casa ou... Sí. E ves ben acompañado polo que vexo. Traes un séquito contigo. Claro, claro. Que tal se pasa aquí no Entroido? Ya, Sí, disfrútase moito. bastante ben.
A pasarlo ben, graciño. Chao. Pero escola, veo por aí, escola infantil. Ai, sí, escola infantil, claro. Tres todos pequenos para aquí. Todos. Qué difícil convencerlos. Todos son hijos míos. Todos ellos teus. Caramba, xa son. Difícil convencerlos para que veña ou non? No, se les dijo, venís o si no subimos la cuota. E dixeron, hostia, vamos. E a muller hoxe a min, a pobre, fastidiou. Porque ven aí. Non é de coña. É de verdade. Ten un pé mal. Veo de mal. Pero ves mal de verdade. Sí. Pero que pasou entón? Parte do licor café, ven mal. Operouse o jueves. Operouse o xoves. Tiña un dedo de... Pero espérate, operas do xoves e ainda así ves o entroido de Vilanova. Home, xa compraron o disfraz non se iban a tirar os cartos. Entón, que ten o entroido de Vilanova para vir? Paso que pase. É único. É inigualable, é único. Moito tempo vindo xa. Que non vira De sempre. Moito tempo xa vindo aquí o entroido ou? Sí, de sempre. No, de sempre. Moi boas. Vexo que levas por aquí o ritmo no corpo. Bueno, un poquito. Un pouquiño só. Un poquillo solo, xa estamos cansos. Vide representando o cole de Bayón. Sí, exactamente. Pero necesitamos darle un poco de visualización al cole y por eso estamos haciendo lo que es la carroza. Pero primera vez que vides a entroido de Vilanova, segunda, terceira. No, es la primera vez. Primera vez que vides. Sí, exacto. Que vos está parecendo? Moi ben, é un poquinho largo, os nenos cánsase, pero moi ben. Hai moita xente. Moitísima xente, que iso que quero dicir eu. Exactamente. Moi ben, vamos a darlle entón invisibilidade ao cole. Moitísimas grazas. Gracias a ti. Vexo moitas ganas de festa por aquí. Yo siempre. Somos de Vilanova. Somos de Vilanova. Canto tempo fai que vimos o entroido de Vilanova? Hemos todos os anos. Todos os anos. Non falla ningún só ano. Non fallo, é a mellor festa que temos en Vilanova. Vimos representando golfiños piratas. A comparsa dos golfiños. Golfiños piratas. Por que a idea de vir de pirata este ano? Bueno, pois surgeu así, non temos nada fijo. E o que hai pola casa collemos e veña. Eso, vamos aos chinos. A mellor festa non se pasa frío vindo desfilando e a verdad que é o mellor que temos aquí en Vilanova. Frío se vexe que non, porque é moito bailar. Nada, vivos a calorá. É o coche da Guardia Civil ou que? Ah, claro. Guardia misil. Menudo submarino, como tira, menudo submarino. Cae trae contrabando tamén. Todo aquí. Por todo metido no. Este é o cabrón que nos jode a todo. Como se vive aquí o entroido de Vilanova de Arousa? Moi ben, a verdad que é un ambiente cojonudo, moita xente, é unha maravilla isto, verdad? Fase total, xente. A verdad que sí. Dame, que me das aquí, que me das? A 20.000. Va, parece un pouco caro, un pouco caro. LM. Pero é un pouco caro. Dámelo, a barato. Boa calidade ou non? Ai, non, elo. Cuidado que nos joderon 3 lanchas. De onde traedes isto? Dámelo, Onde traedes? xa van fabricado, man en casa. La boa. Será galego ou non? Sin escama, no. Insalajan del brazo para la maldad.
estáis disfrazados, vos, os pequenos. O único paro o meu pai, que nada, ese nada. O pai non quixo. Eu sendo todo o ano. Pero como iso de todo o ano? Eu se viño de persona normal. Se non tuvera rapaces, eu estaría aí no medio. Estarías aí dando todo. Bueno, xa te mirei por aquí co pequeno bailando e demais. Hai que darlle aí movida a rapaz para que teña energía. Como pasan os pequenos co isto dentro de Vilanova? Porque isto é un desfase. O deles é esto, o deles é, se para eles sería todo o ano así. Todos os días. Todo o ano. E aguantaríades ou... Son de moita festa, pasa que os anos a pesa. Unha carroza un pouco reivindicativa, polo que miro, non? Ai, é moi bonita, motiño, meche, moi bonita, logo non che gusta o que? A mí encanta. Ai, pois a mí mellor aínda. É unha preciosidade. Son de aquí de Vilanova? Somos. Isto dentro de Vilanova como se vive? Esto aquí vívese como reis. Siempre genial, siempre genial, genial. Casámonos ou que? Hoxe é o día máis feliz da miña vida. Eu penso que xa se me ve na cara, non? Xa se me ve. Espero darlo todo na noite de bodas, espero darlo todo. Día por aí, os de sempre, sodes os de sempre? Os de sempre, os de sempre. Xa non te levades vindo? Seguimos camiñando para que non se pare o desfile. Nos, toda a vida, os de sempre, e así seguiremos. E así seguirán. É unha cousa que é unha tradición e ten que ser como eso, para pasalo ben. Porque ese é o dentro de Vilanova, entón é como unha tradición. É unha tradición. Nos en Vila García de Vilanova sempre, sempre, sempre. Perfecto. E viva mi boda, que me caso. Soy la novia máis feliz del mundo. Que lle dicimos a xente que ten que virse para aquí? Que hai que seguir vindo aquí, viva Vilanova, viva o Momo. Sempre o pasamos ben, repetimos todos os anos. Eu, dende que era pequeniña, cos meus pais, sempre. Meus pais e meus tíos. Estades aquí cantando, bailando. Que tal estamos falando aquí no entroido de Vilanova? Moi ben, a verdad, moi ben. De onde sodes? De Vila García. Yo de Cambados. Aquí pretiño, verdade, claro que sí. Botamos moitas risas, a verdade, o pasamos moi No, porque fíjese que estades pasando ben, entón iso é, vamos. Algún momento pensades pasar tamén a rúa para aquí, para as comparsas? Somos moi vergonzosos. Bueno, pero ahora collemos a tele, entón xa hai que lanzarse. Chapó. E o can. En que momento se pasa pola cabeza facer este disfraz? Pois fomos unha pandilla da Illa de Arousa, todos así, cada ano o que se nos ocurra. Este ano foi isto, Cruela de Vil, todas as mulleres e os homes os canciños. E os homes os canciños, así me gusta máis hoxe, Día da Muller, que mellor que para reivindicar. Como se vive aquí o entroido de Vilanova? Porque isto ha ateigado de xente. Sí, porque o Momo é un día moi grande, moi especial para toda a xente de Vilanova e ven moita xente de fora a ver como queiman a sardiña. E a ver tamén disfraces tan chulos como este. Moi ben, moitísimas grazas. Colaboran Cafetería P de Cuba, tapas, racións e bos viños. Ven desfrutar das vistas da nosa terraza tomando un café ou o teu combinado preferido.
Leiro Electrodomésticos, máis de 65 anos no sector. Electrodomésticos, ferretería, menaxe, pinturas, ferramentas, electricidade, servizo de reparación e as mellores marcas. Agrovista Real, venda de pensos e todo para os animais de compañía, plantas, patacas, abonos, cereais e fitosanitarios, reparto a domicilio. Efectos Navais a Basella, seguridade e salvamento, protección, limpeza, electricidade e accesorios para embarcacións, pesca, accesorios para bateeiros e profesionais do mar. Marquiel, importación e exportación de mariscos e peixes frescos e conxelados. O Concello de Vilanova deséxalles un feliz entroido. Bueno, pues atopámonos con Gonzalo, alcalde de Vilanova de Arousa. ¿Qué tal, Gonzalo? Hombre, muy bien, con este ambiente estupendo. Iso estaba pensando eu, Entroido Vilanova de Arousa 2020. Como está indo a cousa? Pues hay que verlo, está lleno de gente, las comparsas impresionantes, este espectáculo de lo mejor de Galicia y toda la gente contenta. Estamos muy contentos porque teníamos miedo del mal tiempo, pero levantó. Iso é outra, que deunos unha tregua ao tempo, pero como é o traballo para traer todas estas comparsas e toda a xente que tamén se anima a vir ao Entroido de Vilanova? Pues es un trabajo de muchos meses. Ya tenemos contactos de otros años, pero hay una comisión trabajando desde antes de Navidades, 3-4 meses, organizando, coordinando horarios y bueno, pues al final se consiguen que las 3 mejores de Galicia vayan hoy a desfilar en el carnaval del Momo de Vilanova. E máis todo ese traballo, dicía vostede, o tempo deunos unha tregua, estaba posto o Entroido para que se celebrase o 1 de marzo, tivo que adiarse o día. Siempre hay Momo, aunque cueste trabajo, siempre hay Momo. Siempre hay Momo, y ahí está. Llovió hasta mediodía, pero ahora mismo hasta tuvimos sol. Perfecto. Entroido 2020, Momo 2020 que está sendo espectacular. Pa nós, a primeira vez que pisamos Vilanova, bueno, non é a primeira, xa é a segunda ou a terceira que pisamos Vilanova, pero o Momo, isto é algo, sinto dicilo, sinto polos de Ourense, sinto polos de Verín, polos de Xinzo, polos de Laza, polos entroidos eses que están tan popularizados, pero eu sigo dicindo que o entroido máis grande de todo Galicia atópase nas Rías Baixas, atópase en Vilanova de Arousa. Sinto moito, pero é así, estámoslo vendo. Perdomo porque xa é dos famosillos da TVG, pero nós, que non somos ninguén, nós pagamos por vir. Pagamos por vir a Vilanova, porque isto, a festa máis grande do Entroido, hoxe 8 de marzo, Día da Muller tamén, que todo hai que dicilo. Importante Día da Muller, varias comparsas dedicadas a ese tema feminista que hai que estar aí, pero pagamos por vir e foron os mellores cartos invertidos no que levamos do 2020, por vir ao Momo de Vilanova, está clarísimo. Eu non me imaginaba que houbera tanta xente en Vilanova, o sea, de onde sale? De onde sale toda esa xente? Tanta xente. Porque falábase de 2000 participantes, de 20.000 persoas que veñen a ver o desfile, que son de Vilanova, son da Illa, que son de Vilagarcía. É que é unha auténtica borrada, falamos antes abaixo, xente de Boiro, xente de Valga, xente de Santiago, incluso veu xente de hasta de Sigüeiro, para arriba de todas as partes de Galicia. De todas as partes. Incluso, si te paras a pensar e preguntas por aí igual, hasta hai gente, oye, de Canarias ou de Fuerteventura, se faz falta. O si nos ponemos tamén de Cuntis, yo que sé, no, de Cuntis que hablan máis castellano, Caldas, por allá, por toda a zona, no. El neste momento está disfrazado de Don Daniel, o párroco, un dos párrocos máis importantes que nós temos na nosa obra de teatro, Deus nos colla confesados, que actuaremos, vámoslo meter en primicia, actuaremos en Vilanova, Deus nos colla confesados, o próximo 19 de abril. El ven caracterizado dese cura, dese personaxe. Eu aquí, pois, dixen eu, o tradicional galego, vámonos disfrazar dunha muller brava, dunha muller do rural galego, e así puxen, e para enseñar tamén o calzoncillo rojo que traio, pero
o importante é que vimos a disfrutar do Entroido, vimos a disfrutar de Vilanova, e que máis te podo dicir? Que pagamos por vir, joder, pagamos por vir. De feito, xa falamos cas autoridades. O ano, imos, o sea, se non nos deixan ir na comparsa das autoridades, vamos. Se non, alquilamos o que faga falta. Cai comprarlle un tráiler a unha empresa grande, compramos tractor, o que faga falta, pero po ano, e dentro de 20 anos estaremos participando no Moven Vilanova. No mellor mira que comparsa se está chegando aquí. Iso é verdade que son enormes, increíbles. Estes veñen revivindo a Freddie Mercury. O que si está claro, as comparsas máis grandes de Galicia vense aquí, non se ven en Verín, non se ven en Ourense, non se ven en Laza, non se ven en Xinzo, vense en Vilanova de Arousa. E dice entrar, o problema non é entrar, o problema é salir. É igual, tirámonos polo puente que temos por aí e imos a nado, que máis será que non cheguemos. Moi boas. Como é este pase de baile que estamos a facer aquí? Pues el baile del aspirador. O baile del aspirador. Pero ¿cuánto tiempo levades trabajando en esta comparsa, en este traje? Mira, la comparsa este año hizo 20 años. 20 años que se son. Sí, 20 años. Y normalmente ya empezamos en septiembre a empezar a darle vueltas a cabeza para saber qué hacemos para lo que venga. Incluso hay años que empezamos antes. Que estamos en domingo, hoy somos fiebre del sábado noche. ¿Cómo va? A ver, ¿cómo lo cagamos? ¡Me pongas la pierna encima que me tapas! En que momento pensamos en vir así disfrazados dentro de Vilanova? Hombre, pois xa levamos un tempo pensando, pero sí, 2 meses pa diante era en plan, veña, temos que facer algo importante, que se nos vexa esas cousas. Porque primeira vez que vides dentro de Vilanova ou non? Non, xa levamos casi 10 anos vindo. 10 anos xa vindo. 10 anos. Estarnos a bendecir xa ou que? No, estamos cansados de bendecir. Ven o Papa aí atrás, ven o Papa aí, entrevista ao Papa. Entrevista ao Papa. Entrevistado ao Papa, está lá atrás. É unha persona única, moi especial, moi especial. Mira, xa nos bendicen por aquí, xa nos bendicen. Acompañando, bendicindo a xente. É moito pecador en este desfile, moito pecador. E que se fai cos pecadores entón? Penitencia. Darlle penitencia e a penitencia é, bueno, absolvelos os seus pecados. Que disfrute do Entroido de Vilanova de Arousa. Claro. A vivir. Moitas grazas. Chao. Canto tempo levades traballando nela? Digo traballando, pensade no ano pasado, en que momento empezades a facer os traxes, a facer a carroza? Pois levamos como 2 meses. 2 meseciños. Sí, entre que pensamos o facemos e todo o que ven despois. E todo o que ven despois, as festas, porque non só é a festa ahora, sino que durante se fai a carroza tamén hai festas. Este Entroido como se vive? Porque isto está ateigado de xente. Genial. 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 Cada ano mellor. Que lle decimos a xente que está na casa que ten que vir para aquí? Que non o pensen, que veñan, que o disfruten e que o pasen igual de ben que nós. Igual de ben que vos. Montando a carroza se pasa ben, para aquí no medio se pasa de pit a madre. Genial. Co cual a xente que o está vendo polo menos disfruta e pasa ben.
Cal te gustou este ano máis que a outra? A min a primeira de Tomiño. A primeira de Tomiño, a das luces, a dos faroles, aquilo ten un traballiño que vale un dineral, un pastón. Alguna vez vostedes pasaron de estar aquí na Berrarúa a estar nunha comparsa? Ai, no. Eso hai unha edad para todo. Agora a edade de ver, agora a edade que despois dos 50 anos non. Hasta os 50 tes humor e sales oi, pero despois dos 50. Ahora a mirar, entende? E ti que disfrazaches xa algunha vez para estar aquí? Sí. De que te disfrazaches? De troglodita. Vimos disfrazadas. ¿De qué vimos Sailor Moon. Sailor Moon. Primeira vez que vimos o Entroido de Vilanova de Arousa. ¿Primero? No. Primeira vez, no. Canto tempo fai que vimos? Muchos años. Moitos anos xa. Cada ano vívese mellor, peor, igual. Igual y mejor. Igual y mellor. El desfile del Momo es el mejor. Ah, vale. Que es el mejor desfile del mundo. Del mundo mundial. Vides disfrazados de nada, de choqueiros, de choqueiros, que é isto? O Entroido de choqueiros. A ver, o dos choqueiros é coller o casca pola casa e salir, poñelo e salir. Xa está, pasalo ben. Hai moito choqueiro por aquí no Entroido de Vilanova ou hai cousas? Realmente hai cousas moi elaboradas. Moi elaboradas. Isto, Tomiño arrasa, que debe haber máis xente nas comparsas que habitantes, porque isto non é normal. Os cativos eu creo que están alucinados, non saben o que pasa. Sí. Sois de Vilanova? Sí, eu son de Vilanova. Non vivo aquí, pero son de aquí, sí. Non, viñemos o ano pasado, por primeira vez. E este ano, por favor, a repetir. E para o ano, por favor. E para o ano xa vistas a repetir. Xa vimos ao mediodía, para coller sitio. Alma de cántaro, pero que me traedes aquí? Que me traedes Boas, aquí? É a nosa Kenya. A vosa Kenya? Vende Arousa. Pero como fixechedes isto? Isto son cantos globos? Moita paciencia. En globos non che sei dicir, pero son 14 metros. 14 metros? Aprox. É todo feito con globos. Sí. Entendo. Moitas horas. Canto tempo levo facelo? 2 días. 2 días? Bueno, sorpréndeme, pensei que ibas a decir meses. Traballar na idea con todo isto, imagino que iso sí que é meses. É moito ensaio-error. Ensaio-error. Reventan moitos. Primeira vez que vides o Entroido de Vilanova? Ou? Non sei cantos anos leva a miña empresa, pero eu xa viño o ano pasado cun dragón de globos. Este é o segundo ano? Segundo que veño eu a miña empresa. Segundo que vestir. Creo que a miña empresa leva máis. Cada ano é mellor, cada ano é peor, cada ano hai que reventarse máis, darlle máis a... Este ano pareceme que a organización está mellor montada. Mellor montada? Sí. Isto atigado de xente, unha auténtica locura, comparsas, non paran de vir comparsas. Pero é para pasalo ben, ten que ser así. Que lle dicimos a xente? Ven ou non que ven? veña, velo.
a disfrutalo e a gozalo e a pasalo ben. Que en cámara non é o mesmo. Moi ben, moitísimas gracias. A continuar ca Kenya, cuidado con ela. Que voto desde aquí, pero con churros de toda ganancia, porque fariña e auga, 200% de ganancia. Facedme caso. Y vale, gracias. Inventa futbolín, inventa tralla brava, Alessandre de Fisterra. Molto traballo. Inventa futbolín, inventa tralla brava, Alessandre de Fisterra. Molto traballa, un impulso desta finto punto, paixón de tasta de tirar que como Alessandre, bravo, cachalote, impulso de Fisterra, paixón de forza, unha partida brava, de futbolín, unha partida brava, de futbolín. Como avanza gracia da frita, si todo se toque, zoupa e resolve. Chega de Fisterra, vai xogo de deporte. Chaman de perritos no país do Befo, chaman de perritos por la parte. Desde gol na Argentina, al perquito de Portugal, cambio de mazo, máquina total. Unha partida brava, de futbolín, unha partida brava, de futbolín. Submarino, amarillo es su color, viene de Cartagena, de las Indias a lo peor, o tal vez chimpou unha grúa entre Sálvora e Ons. Pensamen a dejar esa caro de patrón, pero para andar baixo a auga non precisamos non. Es por eso que el Gran Concello prepara unha estación para recibir los envíos por aire, mar o en camión. Chejan paquetes a Barajas, del si los trae con amor. Ábalos se hacen loco e non saben que eran pa nós. E nós aquí esperando os paquetes e fardos para facer obras grandes e tamén remodelacións. ¡Viva Villanova! O xerif do Condado do Salnés deulles boa conta de todo o que ocorreu neste entroido de Vilanova de Arousa 2020. E nos marchamos non sen antes recordarlle eso de sempre. Se queren que vayamos gravar o seu entroido ou a súa festa, non teña máis que chamar o 986-710-741 ou mandar un correo de festaenfesta@canalriasbaixas.com. Vémonos no seguinte entroido ou na seguinte festa. Ata logo!